No, panes también. No estamos ocurridos. Mira, qué guapo está. Gracias. Damos esta romería na honra da Nosa Señora do Viso e conmemorando a festa de Pentecostés. Invitámonos a todos pois a facer silencio no noso interior para escoitar a palabra de Deus e poder participar activa e gozosamente nesta celebración de Eucaristía que empezamos co canto de entrada. No nome do Pai, e do Fillo, e do Espírito Santo. O Señor sexa convosco. E preparemos o noso corazón para acoller ao Señor que se nos encontro nesta Eucaristía, recoñecendo os nosos pecados e pedindo arrepentidos perdón de todos eles. Ti que fuches enviado a sanar os corazóns arrepentidos, oremos. Deus noso Pai, no misterio da festa de Pentecostés, santifica o enteiro corpo da tua Igrexa no medio de todos os povos e nacións. Estende os dons do teu Espírito Santo
dun confín ao outro do mundo, e realiza tamén hoxe nos corazóns dos teus fieis o milagre que o teu amor operou nos comenzos mesmos da predicación evangélica. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que é Deus, e vive e reina contigo na unidade do Espírito Santo, por sempre e eternamente. Lectura do libro dos Feitos dos Apóstolos. Cando se cumpriron os días de Pentecostés, estaban todos juntos no mesmo sitio. De súpeto, deudose un ruido como dun forte golpe de vento, que encheu toda a casa onde estaban, e apareceron talmente como as lúas de lume, que repartidas foron pousando unhas sobre cada un deles. Quedaron cheos do Espírito Santo, e puxéronse a falar noutras linguas, conforme lles concedía o Espírito. Había daquela en Jerusalén xudeus piadosos de todas as nacións da terra. O se producira aquel estrondo, xuntouse a xente e ficou moi desconcertada, porque cada un sentía falar na súa propia lingua. Pasmados e admirados, dicíanlle uns aos outros: «Olla, e todos estes que están aí a falar non son galileos? E logo, como é que os sentimos falar cada un de nós no noso propio idioma nativo? Partos, medos, elamitas, xente da Mesopotamia, Judea, Capadocia, Ponto, Asia, Frisia e Panfilia, do Egipto e da parte de Libia contra Cirene. Forastidos romanos, tanto xudeus como prosélitos. Cretenses e árabes. Sentimos falar nas nosas linguas das grandezas de Deus. Palabra do Señor. Alma miña, bendió Señor. Señor, meu Deus, ti és moi grande. Santas son, Señor, as túas obras. A terra está chea das túas criaturas. Retiraron o teu alento e expiran. Volvendo ao teu pó. Mándalo o teu alento que son creados e renovan a cara da terra. Gloria ao Señor por sempre. Alegres o Señor coas súas obras. Que Ele acolla o meu cantar e alegrareime en o Señor. Lectura da lista da carta do apóstolo San Pablo aos Corintios. Irmán, ninguén que diga renegado sexa Jesús fala movido polo Espírito de Deus, e ninguén é capaz a dicir Jesús é o Señor, se non é baixo o influxo do Espírito Santo. Hai diversidade de dons, pero un mesmo Espírito. Hai diversidade de servicios, pero un mesmo Señor. Hai diversidade de realización, pero un mesmo Deus que é quen realiza todo en todo. A cada quen dáse a manifestación do Espírito Santo para o ben común. Porque, igual que o corpo, sendo un, ten moitos membros, e todos estes membros, con seres moitos, non fan máis un corpo, así tamén é Cristo. Porque a todos nos bautizaron nun único Espírito, para formarmos un único corpo, tanto xudeos como gregos, tanto escravos como libres, e a todos se nos deu de beber un único Espírito. Palabra do Señor. Ven Espírito Divino, manda a túa luz do ceo, Pai amoroso do pobre, donnos teus dons xenerosos,
luz que penetras nas almas, fonte de todo consolo. Ven, hóspede desexado, descanso do noso esforzo, tregua no duro traballo, brisa nas horas de afogo, gozo que as vaguas enxuga e reconforta na dor. Entra ata o fondo da alma divina luz e enriquecema. Mira o baleiro do home se tille faltas por dentro, e do que pode o pecado cando falta o teu alento. Lava en nós todo o manchado, rega o árido e sedento, sanda as feridas do povo, amolece o que está teso, pon calor onde hai friaxe, danos bo discernimento. Reparte os teus 7 dons, segundo a pé dos teus servos, segundo a tua bondade, dalle ao esforzo o teu premio, salva a quen busca salvarse, e danos o gozo eterno. Amén. Aleluia. O Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evangelio segundo Xoán. Naquel día, o primeiro da semana, o serán, estando pechadas as portas onde estaban os discípulos por medo dos xudeus, chegou Xesús e poñéndose no medio díxolles: paz convosco. Dito isto, mostroulle as mans e máis o costado. Os discípulos alegráronse vendo ao Señor. El díxolles outra vez: paz convosco, como o Pai me mandou a min, tamén eu vos mando a vos. E dito isto, alentou sobre eles e díxolles: recibide o Espírito Santo. A quen lles perdoedes os pecados, quedaránlle perdoados. A quen lle los recriñades, quedaránlle retidos. Palabra do Señor. Muy queridos hermanos, estamos reunidos esta mañana convocados por a nosa nai, a Santísima Virxe, na súa vocación da Nosa Señora do Viso. Estamos reunidos como aqueles primeiros discípulos que naquele cenáculo esperaban o día no que o Señor cumprise a súa promesa. Quixera yo recitar que esperasen en Jerusalén a que se cumprise a promesa do Pai, que era o don do Espírito para convertilos en testigos da súa resurrección no medio do mundo. Pasaron pois xa 50 días desde o día que celebrábamos na Vixilia Pascual a resurrección do Señor, e ao longo deste tempo fomos facendo realidade os misterios que aqueles primeiros discípulos foron vendo. O Señor entregoulles a súa paz, entregoulles o ministerio da reconciliación, entregoulles a recepción da Eucaristía, entregoulles o Espírito Santo como último don para convertilos en testigos. Yo invito a todos ustedes a que, recordando estas lecturas, nós tamén como cristianos, que somos convocados alrededor desta mesa do altar para celebrar a Eucaristía, pensemos tamén nós como Igrexa como estamos respecto daqueles primeiros cristianos. Decía o Evangelio, e recordaba tamén a primeira lectura, que aqueles primeiros discípulos estaban encerrados, coas portas pechadas. E facían eso porque tiñan medo. Miran o que lle pasara ao seu mestre. Era lógico pensar, se nos mostramos como discípulos seus, vai nos pasar o mesmo. E, por lo tanto, escondámonos e cerremos a porta. E os invito a que ustedes pensen, nós somos Igrexa. Somos a Igrexa de Cristo que peregrina por estas terras na diócese de Ourense. Nós temos medo como cristianos. Temos medo a manifestarnos como crentes e a decir: eu creo en Xesucristo, eu vou a misa o domingo, eu rezo, eu ofrezco a Deus a miña vida, eu trato de coñecer o misterio da miña fe e formarme nela. Non estamos nós moitas veces como Igrexa tamén cerrados e necesitamos, por lo tanto, hoxe pedir, como facíamos na secuencia que lemos antes do Evangelio, que veña o Espírito Santo, que nos quite os medos e que nos axude, como nos pide o Papa Francisco, a sair ao mundo sin presunción, sin nada, simplemente ofrecer o que dá sentido á nosa vida. Eu creo en Xesucristo e eso a min axúdame a encontrar sentido a todos os momentos que vivo da miña vida. Creer non me quita nada, ao contrario, ábreme un horizonte que me dice que a vida non remata nas pequenas cousas deste mundo, senón que se abre ao máis alá. Pero miren, aqueles cristianos primeiros, aqueles discípulos que estaban cerrados por medo, tiñan un valor grande, estaban unidos. Nós hoxe os cristianos estamos unidos.
ou faz a realidade aquilo que dicía o Evangelio, que un profesor meu contaba con moita sombra, non? Estamos o pai contra o fillo contra o pai, a nora contra a sogra, é que eso non é moi difícil, ou a sogra contra nós, non? Andamos cada un o nós. Esas cousas van por onde a mí me gusta, van con ben. Se non van por onde non me gustan, xa non valen para nada. Así, certamente, non podemos dar testemunho de Xesucristo. Porque, miren, o Espírito Santo non ven a quitarnos a diversidade, pero ven a unirnos a todos no esencial. Dicía a primeira lectura que ali había homes, medos, partos e lamitas, e se fixaron, decían, todos os oían falar das maravillas de Deus, pero cada un na súa propia lingua. Deus non ven a eliminar a diversidade das personas. E como nos decía San Pablo, nós na Igrexa somos o corpo de Cristo, é dicir, somos membros diferentes. Ustedes miren para o seu corpo, que temos todos nós. O noso corpo non ten un membro solo, e cada membro fai cousas diferentes, pero o corpo é un. É malo cando cada membro do noso corpo anda por o seu lado. Pois miren, así teríamos que facer na Igrexa. Cada un desde a súa vocación, cada un desde as súas cualidades, cada un desde aquilo que Deus lle deu, decir, eu que pode aportar para que a Igrexa de Deus sexa máis alegre, máis gozosa, máis aberta, máis sin medos, máis evangelizadora. Eso é o que o noso obispo nos pide a todos nós cando nos invita a participar no sínodo diocesano. E como podemos nós facer unha Igrexa máis viva, máis evangélica, máis de Xesucristo? Pois eu invito a que todos ustedes se sumen a esa convocatoria, participen nas súas parroquias e todos xuntos, a partir do mes de octubre, empecemos a pensar como queremos que a Igrexa de Xesucristo este presente nestas terras ao longo dos anos que o Señor nos conceda a vivir neste mundo. En ese camiño de que necesitamos, pois indudablemente dunha nai. Todos sabemos que mentre unha nai vive, os fillos permanecen unidos. Cando ela falta, ás veces xurden as riortas e as divisións. Ustedes teñen aquí a Nosa Señora do Viso, miren a ela, acudan a súa ermida, miren a súa imaxe, venérenna, recórdense dela todos os días, cando vexen esta ermita, recenlle unha salve e pídanlle que interceda por todos nós, pero sobre todo sepa unha cousa. Ela está moi contenta de estar aquí na súa casa, pero a casa que máis quere ela é o corazón de cada un dos seus fillos. Pois que aí a levemos connosco e fagamos caso daquil gran consello que lle diu a unhos sirvientes dunha boda cando faltaba o viño da alegría: facede o que il vos diga. Se facemos o que Xesús nos dice, deixaremos guiar por o seu Espírito e seremos vos fillos de Deus e vos fillos da Sanai, a Santísima Virgen, e vos testigos misioneiros nesta Igrexa que necesita anunciar a Xesucristo no mundo de hoy. Gracias. Creo en Deus, Pai Todopoderoso, Creador do ceo e máis da terra. Creo en Xesucristo, seu único Fillo, noso Señor, que foi concebido por obra e gracia do Espírito Santo e naceu da Virgen María. Padeceu no tempo de Poncio Pilato, foi crucificado, morto e sepultado, descendeu aos infernos, ao terceiro día resucitou dentre os mortos, subiu ao ceo e está sentada á dereita de Deus, Pai Todopoderoso. Desde ali ha de vir a xulgar aos vivos e aos mortos. Creo no Espírito Santo, na Santa Igrexa Católica, na comunión dos santos, no perdón dos pecados, na resurrección da carne e na vida eterna. Amén. Con humildade e confianza, e ponendo por intercesora a nosa nai, a Santísima Virgen, na súa vocación de Nosa Señora do Viso, presentamos a Deus Pai as nosas necesidades e as de todo o mundo. Por toda a Igrexa, polo Papa Francisco, polo noso obispo, por todos os pastores, para que saiban guiar con sabiduría o rabaño que lles confiou o bo pastor, preguemos ao Señor. Pola paz no mundo, pola paz en todos os povos, pola paz nas familias, nas comunidades cristianas, preguemos ao Señor. Pola saúde dos enfermos, por todos os que sufren por calquer razón, polos que son vítimas da violencia, do terrorismo, polas últimas vítimas do terrorismo, preguemos ao Señor. Pola nosa comunidade, para que con grande fe e confianza dea testimonio
da resurrección de Cristo, preguemos ao Señor para que na Virgen nosa nai atopemos sempre esa nai que nos quere, a que acudamos en todo momento, en toda situación, para que a Virgen do Visto sexa para nós camiño cara a Jesús. Preguemos ao Señor por todos que estamos aquí celebrando esta festa da Virgen do Visto, para que o Espírito Santo nos guíe polos camiños da verdadeira fe, polos camiños do Evangelio. Preguemos ao Señor. Deus noso Pai, ti sabes que a vida dos aquí presentes está sometida a moitas necesidades e sufrimentos. Escoita as peticións dos que che suplican e atende os desexos dos que creen en ti. Por Cristo noso Señor. Continuemos orando para que este sacrificio noso se ben acollido por Deus Pai Omnipotente. Señor, realiza a promesa do teu Fillo, que o Espírito Santo nos faga penetrar máis fondamente no misterio deste sacrificio e nos leve ao coñecemento da verdade plena. Por Cristo, noso Señor, o Señor sexa convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus. Verdadeiramente, é digno de xusticia, é o noso deber e salvación darche gracias sempre e en todo lugar, Señor Pai Santo, Deus Todopoderoso e Eterno. E hoxe levaches a súa plenitude o misterio pascual, enviando o Espírito Santo sobre aqueles que adoptaran xa como fillos pola unión co teu único Fillo. Aquel mesmo Espírito que desde o comenzo da Igrexa se deu a coñecer a todos os povos e xuntou as diversas linguas na confesión dunha mesma fe. Por iso, cheo de gozo pascual, o mundo inteiro reborda de alegría e tamén os coros celestiais cantan sen cesar o himno da túa gloria. Señor verdadeiramente santo e fonte de toda santidade. Manda o teu Espírito e por el santifica estes dons para que se nos convertan no corpo
e no sangue do noso Señor Xesucristo. El, ao irse entregar voluntariamente á paixón, colleu o pan e deu gracias. Partiuno e deullelo aos seus discípulos mentre decía: tomade e comede todos deles, pois isto é o meu corpo que se vai entregar por vos. De igual modo, ao final da cea, tomou o cáliz, deu gracias e pasoullelo aos seus discípulos mentre decía: tomade e bebede todos deles, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna, que se vai verter por vós e por moitos para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de mí. Aquí o misterio da nosa fe. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e a resurrección, ofrecemos o pan da vida e o cáliz da salvación. Damosche gracias porque nos fixeche merecentes de estar na túa presencia e de servirte. Pedimosche humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate, Señor, da túa Igrexa estendida por toda a terra, e reunida aquí no día en que a fusión do Espírito fixo dela sacramento de unidade para todos os povos. Faina perfecta no amor, junto con noso Papa Francisco, con noso Bispo Leonardo e con todos os pastores do teu povo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmáns que dormiron o sono da paz coa esperanza posta na resurrección, e de todos os que partiron deste mundo, amparados na túa bondade. Acólleos a todos na luz da túa presencia. Ten misericordia de todos nós e danos a gracia de participar na vida eterna con María, Virgen, Nai de Deus, Virgen Loísa, San José, seu esposo, cos santos apóstolos, e con todos os que nesta vida cumpriron a túa vontade, que poidamos louvarte e darche gloria por mediación do teu Fillo, Jesucristo. Por él, con él, en él, a ti, Deus Pai omnipotente, na unidade do Espírito Santo, todo honor e toda gloria,
por sempre e eternamente. Señor de ledicia por sermos fillos de Deus e movidos por o Espírito que Xesús nos deixou, recemos todos xuntos a oración que el mesmo nos ensinou. Noso Pai que estás no ceo, santificado sexa o teu nome, veña o teu reino, e fágase a túa vontade aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día, perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido, e non nos deixes cair na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males, e concédenos a paz nos nosos días, para que, axudados pola túa misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgracia, mentres esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo. Señor Xesucristo, ti dixeches aos teus apóstolos: deixo vola miña paz, dou vola miña paz. Non mira os nosos pecados, senón a fe da tua Igrexa, e dígnate darlle a paz e máis a unión, de acordo coa túa vontade. Pedimos a ti, que vives e reinas por sempre e eternamente. A paz do Señor sexa sempre convosco. No Espírito de Cristo resucitado, dade vola paz como irmán. Este é Xesucristo, o año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados á cea do Señor. Señor, que non son merecente de que entres no meu fogar, mas unha palabra túa abonda para me salvar. Para acercarnos a comulgar, don Camilo estará aquí diante do altar da misa, o paso don Camilo estará á izquierda, e na hora chega don segundo, entón os que están no barro de arriba esperan aí, que xa lle van levar aí a Santa Rosa.
convosco. Bendíganos Deus Todopoderoso, Pai, Fillo e Espírito Santo. Que teñan todos un bo día. Non sei o que pasou en Xerusalén aquel día de Pentecostés, pero dicen que había ruido, vento e lume. O lume de momento non nos ven ni falta que fai, pero aire e ruido tuvemos bastante, non? Pois que a boa nova do Evangelio a espallemos por todos os sitios onde veamos e que leven unha bendición tamén a todos os seus fogares, ás familias, ás personas que por idade ou por enfermidade non poden salir, que sintan tamén a nosa oración e o consolo da Santísima Virgen. Podedes ir en paz, aleluya, aleluya. Ahora, para subirnos a imagen na súa capilla, facémolo no carro que ve na procesión, e se vemos a persona, pois